boas tardes. Benvidas e benvidos ao Museo de Pontevedra. José María Álvarez Cácamo, que participa como membro do legado Berta Cácamo, Juan de Nieves, que é o comisario da mostra. Quero tamén agradecer a presencia de Pepa Pardo, semanadora provincial, e de outras autoridades que nos acompañan, e, por suposto, do vicepresidente da Diputación, Rafael Domínguez. Cando nos achegamos a unha exposición individual como a de hoxe, todos os focos se poñen, como non podía ser de outra maneira, na artista, non? É algo lóxico e merecido, algo que queda fuera de toda dúbida no caso de Berta Cácamo. Pois ela foi unha creadora excepcional, muller vital e fondamente comprometida coa cultura e coa arte galega, docente da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, reivindicativa tamén coa importancia da muller na creación artística contemporánea. Ela foi a máis destacada artista da súa xeración en Galicia, sendo quen, ademais de acadar unha enorme proxección tamén a nivel nacional. Nesta exposición retrospectiva da súa produción que hoxe presentamos, atopamos a Berta Cácamo como que o que foi unha rigurosa investigadora da pintura, que nas últimas décadas do século pasado e as primeiras deste traballou un pouco a contracorrente, explorando os camiños da abstracción e consolidando unha trayectoria sólida que, por desgraza, se truncou demasiado cedo en 2018, cando ela contaba tan só con 54 anos. Nesta mostra podemos ver algúns traballos fundamentais da súa producción que hoxe forman parte xa de coleccións tan importantes como a do Museo Nacional Reina Sofía, o CEGAC, o Banco de España, la Caixa ou a Fundación, así como de importantes coleccións privadas aos que lle trasladamos o noso agradecemento todas eles por ceder as súas obras para esta exposición. Pero, como verán tamén, boa parte do que hoxe exhibimos forma parte da colección da familia, o legado Berta Cácamo. É por iso que me gustaría resaltar e felicitar nesta exposición individual o que ten de colectivo, porque o que asoma detrás de cada lenzo, dos debuxos e das vitrinas cheas de cadernos, fotos ou xetos que formaron parte esencial do riguroso e reflexivo proceso creativo e vital da artista, é froito de un esforzo común, porque a obra de Berta, tras o seu falecemento, non se perdese, como tantas outras veces pasa, no esquecemento. Para iso, a familia, moi pouco despois do seu pasamento, tomou a iniciativa de instituir o legado Berta Cácamo, no que se souberon acompañar das persoas tan adecuadas como Juan de Nieves para organizar as súas creacións e os documentos e materiais que conservaba a artista na súa casa e no seu taller. Así, levan 6 anos de intenso traballo sistemático e incansable para que Berta Cácamo sexa valorada como se merece. Nese anhelo, atopáronse os camiños entre os membros do legado Berta Cácamo e este museo. Este esforzo colectivo seguiu e segue sumando máis mans, as que, de un lado, axudaron a facer realidade esta exposición e as que seguirán nos próximos meses traballando para darlle forma a outra gran pata deste proxecto, que é a doazón do arquivo da artista. Como comprenderán, a doazón dun arquivo non consiste en mover caixas da casa da familia de Cácamo ao espazo do museo. O legado Berta iniciou o legado de Berta Cácamo iniciaron un profundo proceso de organización dos documentos, fotografías, correspondencia e outros materiais que agora será continuado polas profesionais do museo, neste caso por María Jesús Fortes e Eva Pena, como responsables do noso arquivo, que continuarán coa catalogación e conservación do mesmo, o que vai permitir dar o paso máis anhelado, que é abrir este caudal de información ao público, para facilitar que nosos artistas e investigadores se interesen pola súa obra
e polos procesos creativos, que este arquivo sexa fonte de estudo, inspiración e coñecemento. Xa para rematar, volvo a poñer acento no que de colectivo ten esta exposición individual. Detrás desta mostra hai moitas mans que a fixeron posible. Quero agradecerlle de maneira moi especial á familia Álvarez Cácamo a súa iniciativa de proxectar e impulsar o legado de Berta Cácamo, que creo que debe de ser un modelo para o futuro. E quero agradecerlles tamén a xenerosidade que coa doazón do arquivo demostran coa sociedade en xeral e con esta casa en particular. Quero agradecer de un xeito moi especial ao comisario Juan de Nieves, gran amigo, o seu impecable traballo por amontar esta exposición tan brillante en un tempo récord, para o que contou impagable apoio de José María Álvarez Cácamo, Pepe, tamén co de Beatriz García Ramos e co de a nosa compañeira Agar Ledo. Moitísimas gracias aos tres. Tamén as miñas compañeiras e compañeiros de exposicións, de conservación e restauración, arquivo e publicacións, porque tamén eles demostraron unha implicación imprescindible para que un proxecto como este chegue a bo porto. En fin, a todas as persoas, entidades que dunha maneira ou outra colaboraron neste traballo. Moitísimas gracias a todos. Boas tardes. En nome propio da miña irmá Elena, o meu irmán Celso, a miña compañeira Beatriz, Bea, e na memoria ou desde a memoria do noso irmán Alfonso, que acaba de falecer, quero agradecer moi seriamente e moi de verdade a Ángeles Tilbe, a directora do museo, e a todo o equipo que traballa con ela, non só a iniciativa, sino o esforzo, o entusiasmo, en fin, a alegría mesmo que se respira no traballo deste equipo. Levamos Juan de Nieves e eu naturalmente en funcións auxiliares varios meses xuntándonos co equipo do Museo de Pontevedra, e nestes meses pudimos comprobar que realmente son un equipo e que son un equipo ademais fantástico desde o punto de vista profesional, desde o punto de vista humano, desde o punto de vista da inteligencia e da sensibilidade. Esta exposición e a doazón do arquivo, é dicir, as xestións que se están facendo xa para a doazón do arquivo, sería moito máis difícil, desde logo, con un equipo directivo que non tivese este perfil, este magnífico perfil humano. Insisto moito porque para nós, para Juan e para min, foi unha agradabilísima sorpresa encontrarnos con ese feixe, con ese, en fin, con ese grupo humano tan cohesionado e tan magnífico, por certo, nun 98% mulleres. Digo 98, pode ser 99, hai un home. Naturalmente, o esforzo, a inteligencia e a sensibilidade de Juan de Nieves quedan fora de toda dúbida. E xa non só por a exposición que ides ver, sino por todo o traballo que ao longo destes 6 anos, desde que faleceu Berta e desde que contamos con él e con Carlos López Bernárdez para axudarnos a nós, aos Álvarez Cácamo, a organizar todo aquel material, que estaba bastante ben ordenado, pero que mesmo así requería, en fin, un traballo de matiz, de axuste e de organización, digo, foi fundamental o labor de difusión, a organización de exposicións, as xestións para conseguir que a obra de Berta estea neste momento, por exemplo, no Reina Sofía, no IBAN de Valencia ou no Banco de España, en fin, en outras institucións. Fixéronse case unha exposición por ano, todas elas moi diferentes, todas elas desde un espírito, desde un pensamento, desde unha filosofía expositiva que Juan me vai explicando, co cal vai me facer entrando no papel que pode pasar algún día de auxiliar a subcomisario. Bueno, eles din que hai que decir curator, pois curator comisario ou curator subcomisario en este caso. Cando vexades a exposición ides comprobar, alén da magnífica, da extraordinaria calidade da obra de Berta, especialmente seleccionada procurando
as pezas máis representativas do seu labor, e ademais das vitrinas, das 13 vitrinas que conteñen unha representación, unha escolma, unha antoloxía do que é o arquivo, e descomprobar o criterio e despercibir ou intuir, tal vez, o criterio organizativo, como dixo Juan outro día nunha entrevista, o criterio de desorganización desta exposición, porque non responde a un modelo organizativo ortodoxo ou clásico. Non hai un seguimento cronolóxico nin de fíos temáticos, sino outro tipo de conexiones que non quero desvelar e que probablemente explique muitísimo mellor. En relación co arquivo que o Museo de Pontevedra acollese desde o primeiro momento a nosa oferta de entregarlles o arquivo, foi para nós un motivo de enorme felicidade. Por varias razones. En primeiro lugar, porque o arquivo de Berta, pero o arquivo de moitos artistas, é a vida mesma, é a vida de cada día, é a conversa que a arte establece nos talleres, nos obradoiros, entre a obra realizada e os traballos previos e ás veces posteriores á obra realizada, que constituen naturalmente procesos de creación. A colección de obxectos encontrados, as cartas, as diapositivas, as fotografías, as libretas, os libros de artista, etc., non son só prolongación do traballo da artista, sino elementos básicos da súa biografía do día a día, de tal maneira que, de algún xeito, esta exposición ten algo de biografía. Bueno, por un lado, como digo, importante que o arquivo quede aquí, quede no museo, para que cumpra a función de difusión e de coñecimento que debe cumplir, para que a xente vaya entendendo tamén que no traballo do obradoiro, que no traballo do taller, está a vida do artista, pero ademais porque sabemos por experiencia, coñecemos pola historia, como os arquivos e os depósitos de obra de artistas falecidos van desaparecendo, esmorecen nun soto ou nun fallado, e nos non queríamos que acontecese tal desastre. De tal maneira que encontramos, creo que o lugar ideal para preservar ese arquivo. Por outra parte, en Pontevedra, a Pontevedra, no ano 1857, chegou Emilio Álvarez Jiménez, profesor inicialmente de clásicos latinos e castellanos. Pouco tempo despois obtivo a cátedra de retórica e poética do Instituto, cátedra que desempeñou hasta o día do seu falecemento, con 80 e tantos anos, porque non se quiso xubilar, e daquela podían non xubilarse e podían seguir traballando hasta os 80 e tantos. Dese señor, Emilio Álvarez Jiménez, e naturalmente, sobre todo, da súa muller, a María Limeses, procedemos unha morea de persoas, moitas están aquí, que na súa gran maioría continuaron formando parte da cidadanía pontevedresa. Ou unha pola, a miña, a nosa, que non permaneceu en Pontevedra, sino en Tui e despois en Vigo, pero houve un momento en que se realizou un regreso, aínda que fose provisorio, o de Berta. A propia Berta volveu a Pontevedra para exercer como profesora da Facultade de Belas Artes. De modo que a todos os factores, a todas as razóns que acabo de dar sobre o importante da cesión do arquivo e tamén desta exposición que veredes, é esta presenza da nosa familia continuada en algúns casos, transitoria en outros, en Pontevedra. Así que, en fin, estamos moi contentos por todas estas claves, diríamos, que explican a exposición e que explican a magnífica acollida que dará ao arquivo de Berta o Museo de Pontevedra. Moitas gracias. Bueno, pues os asistentes curatorais pisan sempre o discurso dos curadores, é unha cosa bastante habitual. En este caso, todo o que tiña pensado decir xa está dito polo meu asistan, polo tanto, mellor, porque a verdade é que boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, moitas gracias, Ángeles, pola presentación, moitas gracias, Rafa, en nome da Deputación de Pontevedra, moitas grazas a vos
a todas e a todos por estares aquí hoxe na inauguración desta mostra. Vou tentar ser breve, aínda que cóstame sempre a brevedade, e sobre todo no, cando se trata de presentar a unha exposición de Berta Cácamo, xa se ten dito aquí que levamos 6 anos traballando na súa producción artística, na súa biografía, nos seus fitos ao longo de toda a súa carreira de mediados anos 80 ata que morreu no 2018, no? Polo tanto, xa falamos moitísimo todos estes anos en diferentes presentacións, tanto en Galicia como fora, do traballo de Berta, pero si é certo que esta exposición, e de algún xeito improvisada, entre comillo a palabra improvisada, porque non é unha exposición improvisada, é unha exposición moi sesuda que tratamos de facer dende que Ángeles invitounos a facela aquí no Museo de Pontevedra, pero fíxose verdadeiramente nun tempo récord, animados por unha cousa que é verdadeiramente o máis importante, ademais da exposición que nos ten reunidos aquí, no? Que é a doazón do arquivo de Berta a esta institución, o Museo de Pontevedra, no? Que penso que é a institución máis importante de Galicia, sen dúbida. Non é unha institución adicada enteiramente, por suposto, a arte contemporánea, pero penso que con esta doazón pódese iniciar e pode cubrir, digamos, o oco que outras institucións neste momento non están cubrindo, que a de atesorar os legados, ou polo menos os arquivos, digamos, dos artistas da contemporaneidade. Penso que con Berta pode inaugurarse esta nova línea da institución, e agradecemos moito, por suposto, o Museo da Deputación de Pontevedra que teñan esta vontade e que comencen, digamos, con Berta, para e que Berta este a carón de persoeiros e de personalidades tan importantes no ámbito da cultura e da arte galega, que xa sabemos todos os que son e que están neste museo, no? Polo tanto, ese verdadeiramente é o motivo máis importante de facer este proxecto aquí, esta doazón do legado do arquivo. E cando despois deste acordo Ángeles nos pide que fagamos unha exposición de Berta, pois o único argumento ou un dos argumentos máis importantes posibles para facer esta exposición era precisamente facer as conexións entre a obra de Berta e este importantísimo arquivo, no? Agora ides ver en 13 vitrinas unha pequena parte deste arquivo, que está composto por libros de artista, por cadernos, por anotacións, por reflexións escritas en papéis soltos, por fotografías, por pequenos obxetos, bueno, un montón de material que, xunto co material que aínda agardamos no espazo no que estivemos traballando todos estes anos en Vilaboa, pois pasará a formar parte desta importante institución. Un arquivo non se trata solamente de ordenarlo, de conservalo, de clasificalo e de difundilo, se trata de traballar tamén con él, no? E de traballar con él non solamente para os públicos especializados, sino tamén para os públicos en xeral do museo, que seguramente teñen que comenzar, digamos, a entender que os arquivos son parte fundamental das producións dos artistas, no? Dicen estes días varias entrevistas repetidas veces que as obras dos artistas os artistas non se levantan pola mañá pensando en pintar ou pensando en dibuixar ou pensando en tomar anotacións, son en facer reflexións críticas, no? Isto é un todo importantísimo, e as institucións son responsables de mostrar, digamos, este todo, de facer entender, digamos, as audiencias que as obras dos artistas se compoñen non solamente das súas pinturas principais, dos seus traballos en papel, nos casos dos pintores, sino tamén deste material valiosísimo, no? E isto é o que imos ver na exposición, no? A sorte de, en fin, a hora de pedirnos unha exposición sobre Berta, a sorte de poder facela en este tempo récord é o coñecemento profundo que tanto Pepe como a min, as persoas próximas, digamos, o legado, temos da obra de Berta
dende hai 6 anos, ¿no? Porque traballámola moito durante estes anos, fixemos moitas exposicións, publicacións, presentacións, de todo o traballo que xa se ten dito aquí de tratar de insertar, que ese era un dos nosos objetivos fundamentais, de insertar a obra de Berta nas coleccións públicas, fundamentalmente do Estado e privadas do Estado español, que o que ese foi o noso objetivo, a nosa meta fundamental, e polo tanto, unha vez conseguida e unha vez presente, por exemplo, Berta nas coleccións do Museo Nacional Centro da Reina Sofía, podemos decir que o traballo xa está prácticamente feito, ¿no? Son outras institucións que mercaron pezas de Berta, pero verdadeiramente o caso de Berta, como de tantos outros artistas, e sobre todo artistas mulleres, pues era unha reivindicación para nós, ¿no? Primeiro porque sabemos que a obra, digamos, das mulleres está menos representada sempre nas coleccións públicas e privadas, ¿no? En o caso de Berta, pola importancia da súa trayectoria, polo talante investigador do seu traballo, que va máis aló da pintura verdadeiramente, pois considerábamos que era importantísimo que fora recoñecida precisamente por estes relatos en coleccións públicas e privadas. Agora, con esta doazón do arquivo no Museo de Pontevedra, penso que péchase de algún xeito un traballo intenso de todos estes anos. Non quere dicir que non sigamos traballando ca memoria e ca obra de Berta, pero verdadeiramente creo que despois de todo este tempo xa podemos decir que conseguimos un objetivo importantísimo para manter viva a memoria non persoal, sino a memoria, digamos, profesional e a memoria do traballo de Berta, ¿no? Berta foi, como moitos e moitas de vos sabedes, un artista fundamental non solamente no contexto da arte galega, sino no contexto da arte do Estado español, a partir dos mediados dos anos 80, cando unos anos antes se traslada a Barcelona para estudiar na Escola de Belas Artes de San Jordi. A súa bagaxe, digamos, de artista galega, temos unha peza aí un pouco anecdótica que marca, digamos, o inicio desta etapa na que se ve de algún xeito pues, unha certa poética do galego ou da terra. Os anos, digamos, que marcha a Barcelona son anos en que comeza a aprender a importancia, digamos, dos movimentos da abstracción española e europea, con algúns dos seus maestros na escola. Empeza a comprender o que é o informalismo, a abstracción lírica, e tras estes anos en Barcelona toma a decisión importantísima de marchar a París, donde, na miña opinión, realiza uns dos traballos máis importantes neses anos 90 da pintura española do momento, ¿no? A pintura española, galega tamén, nos anos 80, estaba marcada por un forte carácter especulativo. O mercado verdadeiramente fixo certos estragos na pintura non solamente española, sino tamén europea. E Berta, que xa sabe que quere ser pintora, decide emprender a pintura como unha tarefa verdadeiramente de investigación, ¿no? Esta estadía en París é unha estadía importantísima para coñecer a gran pintura europea a partir dos anos 50. Ela viaxa incansablemente tanto por Francia como por Alemania e outros países europeos. Ten feito tamén algunhas viaxes iniciáticas importantes en África. E verdadeiramente ese momento é importantísimo para entender como ela considera que a pintura é un campo para a experimentación, non é un campo meramente estético, sino que é un campo donde se pode, como di nas algunas das súas declaracións ou escritos dese momento, a pintura é un constante ensayo donde ás veces aparece o acerto ou ás veces aparece o erro, e isto é o que constituye verdadeiramente a pintura. Por lo tanto, creo que Berta é unha figura singular na pintura española galega tamén deses anos. Despois continúa a súa trayectoria tras marchar un ano a Roma, que é un ano importante tamén como becaria da Academia Española,
e despois retorna a Galiza e continua con unha práctica sempre coherente e de investigación en torno á pintura, ¿no? Para ela, o papel, o que normalmente chamamos de buxo, era unha práctica importantísima. Está ben representada tamén nesta exposición, está ben representada nos cadernos que están nas vitrinas que ides a ver agora. En definitiva, bueno, o que tratamos de facer é unha retrospectiva sempre conectada entre esta obra maior, por decirlo de algún xeito, e todos estes materiais de arquivo, para ver as conexións, as interrelacións entre todos estes apuntes e reflexións estéticas, bocetos, o que eu chamo tamén depósitos da mirada, ¿no? Que son estes pequenos obxetos que todos os artistas, pero Berta tamén facía incansablemente, ¿no? E que eran xestos, nada máis, pero que a través desos xestos podemos ler o vocabulario artístico e pensamento estético de Berta Cácamo, ¿no? Espero que a disfrutades ou disfrutedes a exposición. É un reto verdadeiramente facer unha exposición desta natureza que conecte estas dúas facetas importantísimas. Estamos felices verdadeiramente de que o arquivo de Berta este nesta institución, que todo o mundo poda disfrutala, que nos mesmos teñamos que venir ao Museo de Pontevedra cando continuemos facendo pequenas investigacións sobre o traballo de Berta. Moitas gracias a todas e a todos, moitas gracias a Ángeles, por suposto, a Garledo, que é a miña segunda asistente curatorial. Moitas gracias ao equipo de museo, todos fixeron un traballo extraordinario, Fátima, Sonia, os responsables de Moisés, de prensa, toda a xente, por suposto, Chus no arquivo, ¿no? Todos nos recibieron cos brazos abertos desde un primeiro momento, axudaron en todo, por suposto, é un traballo, non é gratuito decirlo, colectivo de toda esta xente. O meu agradecemento, por suposto, pois a familia Álvarez Cácamo, que é a miña propia familia, verdadeiramente, a Bea, por suposto, a Pepe, os fillos, Antón e a Pedro, os irmãos, a Celso e a María Elena, e queremos, por suposto, adicar esta exposición a Alfonso Álvarez Cácamo, que nos deixou recentemente e que producenos un gran pesar que non estea e que non poda disfrutar desta exposición. Moitas gracias a todas e a todos. Bueno, eu vou ser moi breve porque son o menos importante dos que teñen que falar. Cando a directora do museo recén nomeada díxome que ia intentar facer unha exposición nestas datas de Berta Cácamo, eu dixe, téntao, pero non creo que vayas conseguir. E ela dixo, vamos ver, vamos intentar. A importancia de Berta Cácamo non está só na súa figura transgresora de muller artista no inicio dos anos 80, unhas súas viaxes, a importancia pode verse onde están agora as súas obras nos museos máis importantes a nivel nacional, no Reina Sofía, no IBAN, nas mellores coleccións privadas, pero a importancia a nivel local a podemos ver perfectamente con esta asistencia que temos hoxe aquí para esta exposición, que eu non me lembro de vela para o inicio dunha exposición. Iso indica a importancia da autora. Eu vou referirme a ela coa súa ligación a Pontevedra. O primeiro é que ela foi premiada en Pontevedra na Bienal de Pontevedra. Por lo tanto, eu quero pensar que cando desde a Diputación fai uns meses decidimos que despois de 14 anos ia voltar a Bienal a Pontevedra, quero pensar que algunha futura Berta Cácamo vai ser premiada, vai ser exposta aquí na nosa cidade no ano 25 e vai ser un alicerce para que poda proseguir. A segunda ligación con Pontevedra é que ela participou e foi profesora na Escola de Bellas Artes que temos na nosa cidade. E a terceira se produce agora, se produce cando coa xenerosidade da familia e dos responsables do legado de Berta deciden doalo á institución que é o Museo de Pontevedra. Un Museo de Pontevedra que ten que ser un faro, un horizonte de cultura para todo, non só para toda a cidade, sino para toda Galicia, incluso un poquinho máis alén, se somos capaces. Estamos con retos que non podedes imaginar nun momento crítico, pero crítico para ben, coa responsabilidade de que Santa Clara sexa o
o sétimo edificio do museo, ou a recuperación e a rehabilitación dos museos centrais, coa búsqueda de novos espacios expositivos, ou con esa recuperación da Bienal que é tan importante para a cidade e, sobre todo, para o mundo da cultura. E temos encontrado neste camino a moitísimos amigos, e xente xenerosa, xente que coñece profundamente a arte, que nos está axudando de forma desinteresada con cousas como as conversas que temos iniciado o pasado martes con un pintor como Barreiro, que se expuso diante de todo o mundo para contestar as súas preguntas. E vamos a seguir neste traballo para facer que o Museo de Pontevedra consiga ser o que queremos, un faro cultural non só para Pontevedra, sino para toda Galicia. Agradecer profundamente á directora do museo e ao seu equipo o traballo que fixo, e agradecer máis profundamente aos responsables de que esta exposición maravillosa, aí des ver agora, preciosa, na que eses documentos se ponen en relación coa súa obra, doados pola familia e con realmente cun comisario excepcional, creo que o agradecimento ten que ser o máximo posible. E para finalizar, decir que o Museo de Pontevedra adquire agora unha gran responsabilidade, e esa responsabilidade é a de catalogar, a de preservar e a de difundir a figura dun artista rupturista tan importante dos anos 80 de Galicia, pero que sae internacional. Moitísimas gracias a todos e vamos disfrutar desta exposición.